Sobran as palabras para amosar a gran expectación que ano a ano xera a carreira de burros de Escairón no Sabiñao. Milleiros de persoas presenciaron esta mañá unha competición única e singular que cada ano se repite polas festas patronais da vila. 42 burros montados por xinetes locais e visitantes congregáronse no Campo da Lama para esta cita que oficialmente acadaba no día de hoxe a edición número 68. Un singular hipódromo no que a velocidade de algúns e a lentitude de outros son o centro das miradas. Dinamita impuxose novamente nesta carreira, adestrado e preparado dende Abegondo e montado polo xinete Antonio Arana. A base de entrenar moitísimo, ir mellorando a raza genéticamente, pois bueno, hoxe en día teño unha cuadra de burros que, bueno, entrenamos para correr, e a verdade é que gano bastantes carreiras con eles. Aquí hai moita emoción, non? O ben trato, o bo trato que da xente que organiza, o ben que teñen todo diseñado, os premios, a verdade é que é a mellor carreira que hai en Galicia, unha carreira bandera para mí. Unha carreira de dúas velocidades que concede grandes momentos a espectadores e xinetes, sobre todo cando o burro fai súa obstinación que tradicionalmente se lle atribúe, ás veces de xeito equivocado. As nos chegados de toda a comunidade compiten cos que aínda se conservan nalgúnas casas do rural da zona e polos que sempre apostan os veciños. Hoxe por hoxe vense burros que xa veñen máis preparados. Cando éramos máis pequenos ou antiguamente, estes eran todos burros da casa. Era bastante máis divertido. Que diferencia hai entre eso que dixetes tú, esos burros da casa e estes outros burros? Eso vense ben, que hai algúns que corren. E os que eran da casa non corrían. Os que eran da casa arrancaban e cando che van a esquina de repente paraban, piscaban o tipo e botaban a correr cara a outro lado. E non había que nos pillara. Na Broza do Sabiñao, viemos ben os burros, porque agora quedan poucos burros, agora son todos listos destes que roban maletas inteiras de billetes. Bueno, entonces é un animal, hai moitos burros aínda no Sabiñao, moitos animais. Quedan poucos, son todos listos agora, agora burriños quedan poucos. Cuidado, cuidado, mellor detrás. Hai aqueles corredores locais ou dos concellos moi próximos a nós que veñen por facer festa, por divertir, que son os que máis lle gustan a xente, porque son eses que se salen de circuito, eses que fan de alguna cousa raras. E logo están esta xente que ven desde Asturias, de outras comunidades, que xa veñen a buscar o premio, que xa traen animais máis xóvenes, máis preparados, e donde, pois bueno, é salida chegada e non permiten espectáculo porque veñen a correr. Pero eu creo que teñen que convivir os dous, por iso está non metemos esa final local, e co que a xente o pasa ben, é que con ese burro, que é desordenado, que corra hacia onde non ten que correr e que dá juego. Nos fixemos un traballo de investigación como fai 10 anos, e podemos documentala de xeito continuo desde o ano 50. Ademais, xa viña como un programa de festas, que xa facían uns programas de festas, a verdade, que moi bonitos, manuales, xa o poñían en negrilla como unha actividade destacada. Logo temos constancia verbal de que a Guerra Civil empezou no 36, que no ano 35 se había celebrado. Pero documentalmente son 68 anos celebrando. De onde che ven esta afición por correr nun burro? A verdade é que meu pai sempre estivo neste tema e empezou a gustarme e seguín nelo. Como te chamas? Iago. De onde ves, Iago? De Barcelona. Ah, ves de Barcelona. E é a primeira vez que vas a correr nun burro? Sí, aquí sí. E en Barcelona logo corres en burro? No. Non é moi habitual. O sea, que é a primeira vez. E como te atreviches? Non sei, me han convencido estos. Le rete yo. Cada año, aquí, cada año. Tiñas ilusión por correr. Pues moitísima sorte. Gracias. Vos animando, non? Sí, claro. Vos non queredes correr? Yo iba a correr, pero me dio pereza. Bueno, pereza. No le dejaron, no le dejaron. Vamos para la mesa. Salimos con Stanley.
bastante, 25.000 personas. Más que nunca, ¿no? Una poca más. ¿Por qué le gustará tanto esto? Porque le gusta que es una afición de la carrera del burro muy grande. ¿Tú recuérdale de toda vida? Yo la recuerdo de siempre. El sevillano y yo malagueña. ¿Y qué hacéis aquí? Pues ayer estuve aquí y he decidido quedarme, me gustó el sitio, consulté al hotel si podía quedarme otra noche más, me dijeron que sí, he venido a ver la carrera de burros. ¿Habías visto algo así? Nunca. ¿Y qué tal? ¿Cómo lo lleváis? ¿Qué es lo que más os sorprende? Lo que pasa es que nos hemos puesto en la esquina más peligrosa porque vienen lanzados aquí. Ya, o sea, pero que aquí... es divertido, emocionante. Nos jugamos la vida aquí en primera fila. ¡Preparado, listo, ya! ¡Arre! ¡Vamos a llamar!